Por desgraza, no, non é o máis habitual que unha víctima de LGTBI-fobia denuncie ante a policía. De feito, solamente por comparar os nosos datos de rexistro de incidentes que se nos denuncian a nós e despois comparas os que se denuncian ante a policía e xa baixan un montón, e nós ao final non somos unha grande entidade, ao final somos unha entidade cun alcance limitado e que recollemos o que nos chega, vale? E aínda así hai unha gran diferencia co rexistro despois oficial. Se mal non recordo, estímase que ao redor está ao redor do 12% das incidencias que se producen son as que se denuncian logo en policía. Non soamente hai unha infradenuncia, que é dicir, que se denuncian moitos menos dos casos que se producen, senón que despois estamos a falar de que existe unha infradetección, é dicir, que dende que se inicia ese proceso, chamémoslo xudicial, de cando se pon unha denuncia ata que se resolve, non se ten en conta ou non se recolle esa compoñente LGTBI-fóbica. Entón, acábase denunciando únicamente como agresión, pero non a motivación LGTBI-fóbica. E logo vén toda a parte de recursos que se proporcionan desde institucións, que si ben é certo que son mínimos os que ofrecen directamente desde as institucións, aínda por encima non adoitan ser accesibles nin a xente coñecer que existen estos servicios. Polo tanto, é todo unha amalgama de situacións que fai que as víctimas moitas veces non sepan por onde tirar.